tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Ana Mato sigue siendo ministra de Sanidad, pero ha pasado las últimas horas más sola que nunca. Van a ver un instante de las horas que hoy pasó en el Congreso de los Diputados, tratando de defenderse de la gestión de la crisis, unas horas en las que, como ven, ocupó ella prácticamente sola la bancada destinada al gobierno del Partido Popular. Ningún miembro del Ejecutivo la acompañó en una intensa jornada que acaba de terminar porque por la tarde tuvo que dar cuenta de la gestión de la crisis del ébola en comisión parlamentaria. Escuchó cosas como estas. ¿No se dan cuenta que la salida de la ministra de Sanidad es patética? Como patéticas son sus distintas intervenciones. Sus vacilaciones, su falta de respuesta. ¿Pero tiene usted capacidad para estar al frente del ministerio? No, no lo tiene. Ni tiene capacidad, ni tiene solvencia, ni tiene actitudes. Y además tampoco sabe gestionar una crisis. Usted pensaba que lo del virus del ébola era como el virus de la Gürtel. Yo no sé nada, yo no vi nada y esperar a que pase la tormenta. Desgraciadamente no ha sido así. Por la tarde, como les decía, compareció en comisión parlamentaria durante varias horas. Por vez primera reconoció en este foro que las cosas no se han hecho del todo bien. Somos conscientes, absolutamente conscientes, de que tuvo que suceder algo para que se produjera ese contagio. Y por eso es imprescindible que se investigue qué es lo que ha ocurrido. Se empezó a reevaluar los protocolos. ¿Por qué? Porque la evidencia decía que había sucedido algo que había provocado un contagio y, por tanto, había que reforzar inmediatamente esos protocolos. Mato no es el único peso pesado del Partido Popular en horas bajas. Rodrigo Rato, el otrora superpoderoso presidente del Fondo Monetario Internacional, la persona en la que inicialmente José María Aznar pensó para sucederlo, acaba de ser expedientado por el Partido Popular. Marina Quevegato, ¿qué ha pasado en ese Comité de Derechos y Garantías que esta tarde se celebraba en la calle Génova? Pues Fernanda, el PP, como decías, ha expedientado a Rodrigo Rato por las tarjetas de Caja Madrid, pero ha decidido que por ahora no lo suspenderá de militancia. Fuentes del Partido Popular han asegurado que antes de tomar alguna decisión en ese sentido quieren escuchar a los afectados. Han designado como instructor del caso a Francisco Molinero Hoyos y se investigará la situación y solo después de eso se decidirá si se expulsarán o no a Rodrigo Rato y los otros 12 afiliados implicados en este escándalo. El proceso, Fernanda, puede prolongarse hasta 3 meses. Bueno, pues el sacrificio de Rodrigo Rato, como les decía, uno de los pata negra del Partido Popular, la persona que, ojo, en el año 2009 era considerada por los votantes del Partido Popular el candidato más idóneo para ser presidente del gobierno, da idea del terremoto político que ha supuesto la bacanal de las tarjetas negras y además probablemente es el típico ejemplo de que no siempre las responsabilidades penales o judiciales tienen que ver con las responsabilidades políticas. Hablaremos también esta noche de este asunto, por supuesto de la crisis del ébola y por supuesto de Cataluña. Lo vamos a hacer con Julio Sequeiros, muy buenas noches. Hola, Fernanda, Don Manuel Lago, muy buena noite. Carlos Aymerich, muy buena noite. Hola, Miguel Anxo Bastos, muy buenas noches. Muy buena noite. Jorge González Burrera, muy buenas noches. Nos acompaña también esta noche Pera Tobaruela, muy buena noite. Boa noite. Coordinador da Asamblea Nacional Catalana en Galicia. Como é isto da Asamblea Catalana en Galicia, Nacional Catalana en Galicia? Tedes unha sede aquí, unha delegación, como un pouco a presenza deste organismo aquí no noso país? Creo que a palabra xusta é a que distingue que temos unha delegación, non temos presencia física nun sentido local, pero temos un grupo de persoas que somos cataláns ou ben con ascendencia catalá que estamos traballando, sobre todo e basicamente no que creo que pode definir a Asamblea Nacional Catalá, que a praxe didáctica, intentar explicar as cousas sen entrar en polémicas. Creemos o que se veu a decir a revolución tranquila que levamos a cabo, unha revolución baseada sobre todo no diálogo, deixar claro xa de entrada que formamos parte da sociedade civil, non somos políticos. Efectivamente, un movimento civil. Imos entrar en detalles no transcurso dos próximos minutos, dos vindeiros minutos, pero ti es capaz de explicarnos que está sucedendo nestes momentos en Cataluña con esa proposta de Artur Mas verbalizada onte que parece que non estaba excesivamente consensuada cos socios neste proceso? O que está a pasar é que, como sempre, o apartado político sempre tira máis atención de que o que é o movimento social, o que dicía Unamuno, non? A historia a que está mergullada, a que non se ve, a parte política a que se ve, a parte social. Evidentemente, era un momento de unha certa confusión, unha confusión que está enrarecida por as tensións políticas, sobre todo por la desinformación. Entón, agora,
O que podo decir claramente sobre o posicionamento do que veño a representar hoxe aquí é que nos estamos en período de reflexión e de debate interno con todas as bases e daremos unha resposta axitada o día 19 na Plaza de Cataluña cunha manifestación lendo un manifesto. O sea, que nestes momentos aínda non hai unha postura decidida con respecto ao que ides facer como sociedade, como asociación, digamos, o vindeiro día 9 de novembro. A asamblea asamblearia e decidimos entre todos, postulamos entre todos e aportamos todos e a partir de aquí faise un comunicado conxunto e non só estou falando da xente que vive en Cataluña, senón temos 26 delegacións por todo o mundo, espalhadas polo mundo, tamén entramos no debate, aportamos cada quen, porque ás veces eu que agora vivo en Galicia e vexo Cataluña, ás veces a mirada desde fora ás veces é máis enriquecedora que dentro, que non tes perspectiva, non? Bueno, pues como decía, vamos a entrar en muchos detalles, pero vamos a por la última hora que nos va a contar, como siempre, Uxía Rodríguez en relación con este asunto y lo que ha pasado después de esa sorprendente rueda de prensa que ayer daba Artur Mas y que, como ayer les contábamos, ha cogido con el paso cambiado a muchos de los compañeros de viaje de Artur Mas, incluido, por cierto, algún diputado de la propia Convergencia y Unió. Uxía Rodríguez, cuéntanos. Anda, pues claramente este miércoles no es un día cualquiera en Cataluña, es el día, como decías, post-ruptura, el día después del sonado divorcio de los partidos soberanistas. Una ruptura que no ha sido amistosa ni lo será. ¿Se siente solo? Todos tenían una cita en el Parlamento y allí llegaron para demostrar que Artur Mas está solo. Los que hasta ahora eran sus compañeros de viaje hacia el 9N le han dado la espalda, en algunos casos hasta literalmente. Lejos de amedrentarse, el presidente de la Generalitat ha defendido su consulta alternativa. Per poder fer la consulta, per poder-la fer possible, aquesta és l'única via que tenim, la que estem seguint. Si surt malament és culpa meva, si surt bé és mèrit de tots. Que el dia 9 de novembre hi hagi locals oberts, urnes i paperetes. No és això el que volien. Potser riurà més, potser riurà millor el que riurà al final. Mas se defendía de las palabras en forma de dardos envenenados que le lanzaban sus hasta hace muy poco aliados. Esquerra Iniciativa y la CUP se han puesto de acuerdo para disparar a la misma diana. Artur Mas les ha engañado, ha roto el trato, les ha traicionado, dicen. La solución que plantean es sencilla para ellos, solo contemplan dos escenarios posibles: o la consulta tal como estaba prevista o elecciones anticipadas. Algunos medios van más allá y apuntan ya a que Esquerra podría estar preparando una declaración unilateral de independència. L'autosuspensió de la consulta per part del govern ha estat, al nostre entendre, un engany. Nosaltres també, president, però és que té el martell a la mà. Té el martell a la mà. I si creu que no pot refer el consens, si creu que no pot refer la unitat, convoqui eleccions. El govern s'ha aturat. S'ha aturat i ha introduït un escenari nou. Un escenari nou i no pactat. El govern ha trencat el consens, ha trencat la unitat que hi havia hagut fins ara. És tan senzill com recuperar la proposta de consens, la proposta unitària que hi havia fins al dilluns al matí i que el govern va trencar. Y el que también tiene su propio plan, viendo cómo están los ánimos, es Josep Antoni Duran i Lleida, líder de Unió y portavoz de CiU en el Congreso. Su objetivo no es otro que evitar unas elecciones anticipadas que ahora mismo darían la victoria a Esquerra, algo que Duran no quiere ni siquiera plantearse. Por eso ya busca un acuerdo con el PSC que permitiría al Gobierno de Cataluña terminar la legislatura en el año 2016. Esquerra se ha distanciado de Convergencia y Unió y del presidente Mas, que hay que buscar una mayoría que apoye al gobierno. ¿Qué es Esquerra Republicana de aquí al final de la legislatura? Pues perfecto. ¿Qué es Esquerra y el PSC? Mejor. ¿Que no es Esquerra es otro porque Esquerra no quiere? Pues habrá que buscar otro. Y mientras el gobierno español ha diseñado otra estrategia para hacer frente a esa nueva idea de Artur Mas, restarle importancia hasta el punto de dar por muerta la consulta del 9N en Cataluña. Mariano Rajoy ve aquí una oportunidad para dialogar con Mas y solo por si acaso amenaza con recurrir de nuevo a los tribunales. No sé lo que se ha anunciado para el día 9,
Pero aquí no hay más criterio que el que hemos manifestado en otras ocasiones, diálogo y ley. Y si vemos que hay cosas que vayan contra la legislación, pues tendremos que recurrir. Estamos dispuestos a hablar siempre y cuando se hable dentro de la ley. Pues así ha sido políticamente este día después. Pois graciña, Susi, enseguida volvemos contigo para que nos cuentes máis detalles. Espera, vos sentides traizoados por Artur Mas? Eu verdadeiramente non me sinto traizoado polos políticos. Sabes ben que os políticos navegan ás veces segundo as correntes e os seus intereses partidarios, xa os di, partidario, tomar partido por algo. Evidentemente que haxa agora unha diverxencia das liñas, eu poño a liña política e a liña da cidadanía que ian paralelas, agora hai unha diverxencia, evidentemente iso entorpece todo o proceso, eso non o podemos negar, pero os políticos son donos do seu campo, nós somos tamén donos do noso campo. Claro, pero a política supoño que posibilitaría a saída que vos plantexades, non? Sin política non se pode facer, non? Non, eso é evidente, nós estamos aquí diante dunha cuestión política. O que pasa que agora dame a risa, non? Cando o señor Mariano Rajoy di diálogo e lei, aquí só lei e martelo que decían que tengo máis, tenno Rajoy. Diálogo, quizáis o diálogo tiña que plantealo cando o Estatuto Catalán. Non sei, eso de diálogos que, non sei, dame a risa, non? Con isto de Mato tamén o diálogo e a primeira ministra que comparece máis, bueno, todo fogos de artificio. Por que ti particularmente, supoño que se estás vencellado á Asamblea Nacional Catalá, estarás nesa tesitura, queres que Cataluña se independice de España? A ver, aquí hai que deixar ben claro que a opinión persoal, como dixo a presidenta, non conta. Aquí creo que o importante é que somos millóns de persoas as que queremos ter o dereito a decidir. E non só persoas que queremos a independencia, manifestamente, sino incluso persoas que non queren a independencia, queren o dereito a decidir. A partir de aquí, todo é posible, todas as opinións son posibles. Pode haber, pois mira, eu resaltaría unha cuestión que aquí en Galicia costa un pouco de entender, non? Eu son de primeira xeración catalá, os meus pais son andaluces. Xa o dixo no seu día Vicens Vives, un historiador, non? Que Cataluña é unha terra de mestizaxe, pola súa configuración xeográfica, sobre todo por seu posicionamento no mapa, por ali, para decirlo de unha maneira sincera, os oitos apelidos vascos é imposible que se dean en Cataluña, porque somos cada un de súa nai e de seu pai, é unha zona de mestizaxe. Pero eu son catalán, eu falo catalán, eu educo os meus fillos en catalán. Sí, pero é incompatible ser catalán e ser español? Para nada, creo que dentro do diálogo se as cousas son de respeto mutuo, como agora, eu agora podo empezar aquí a hablar castellano e non pasa nada, eu estou en Galicia, falo galego, intégrome. Quer decir que dentro do respeto todo é posible, pero agora chegou un momento que, precisamente, a falta de diálogo, creo que no caso de moitos cataláns, se posicionaron por a independencia é porque a falta de identificación de alguén que os represente. Alguén que os represente, chamado Estado español, chamado... Entón é unha decisión por oposición, digamos, máis que por convicción ou por sentimento? Creo que hai de todo. Eu fago polas dúas cousas, por oposición e por convicción. A ver, outras persoas que por oposición, outras persoas que cada quen toma o seu partido, pero o realmente importante de todo isto, que é unha cuestión xurdida da base das persoas. Convido moitos de vos que se estiveses ali en Cataluña, non é unha cousa que sea agora catro gatos e un can que se queran manifestar. Non, hai un sentimento evidentemente, hai, como en todos os pratos, hai allo e hai a parte forte, pero creo que é un sentimento, falar de integración cando queres unha escisión, quizáis teríamos que falar agora mesmo do concepto frontera, non? O concepto frontera, cando vemos a fronteira de Gibraltar e estas cousas. Hoxe
é cando menos sentido ten as fronteras, é cando máis sentido ten unha independencia dun país dentro deste chamado mundo globalizado. Falabas de información, de que unha dos propósitos da Asamblea Nacional Catalá e das delegacións, digamos, que a Asamblea ten fora de Cataluña é, bueno, pois comunicar ao resto do mundo cales son un pouco os plantexamentos da Asamblea. Hai quen sostén que esa información dentro de Cataluña tamén está sendo manipulada, hai quen sostén que todo este movimento está sendo inducido, digamos, dende dentro de Cataluña, bueno, pues a través de determinados medios de comunicación, a través de determinadas consignas. Mesmo hubo unha protesta dos traballadores de TV3 coincidindo ca diada dicindo, bueno, que estaban sendo obligados, digamos, a comunicar as cousas de determinado xeito. Hai un certo, enténdaseme ben, lavado de cerebro dentro de Cataluña para que a xente desenvolva un sentimento contra España? Podo explicarlo en clave galega? Agora está de moda, bueno, están surdindo unha serie de movimentos sociais aquí en Galicia, mareas, eu vou falar de que estas mareas están propiciadas e impulsadas por determinados partidos políticos. Que quero dicir con isto? Que evidentemente, diante de un coloso, como se está montando ali un coloso, a xente que se está xuntando, hai que torpedear. E aquí, como o diálogo non existe, supoño que tiran parte de razón. Bueno, es que entrar a falar contigo especialmente de o que é a manipulación nos medios de comunicación é un tema, falar o que queiras, pero é un tema moi espiñento, é dicir, evidentemente en todos os sitios hai manipulacións, pero volvo a insistir, somos moita xente e lavar o cerebro a 2 millóns de persoas, pois quizáis poda conseguirse. Mira, Orwell xa vaticinou cousas, non o nego, pero resiste esta credo. Resístome a creelo, sí. Bueno, imos seguir falando, pero por se acaso a xente non ten todos os datos, imos explicar exactamente que é isto da Asamblea Nacional Catalá, que, como ben decíamos, é un movimento civil, non ten representación política, pero sí un papel moi determinante, sobre todo nos últimos meses, coincidindo, bueno, con a intensidade, digamos, deste proceso liderado por Artur Mas, ou xa non sei se decir que liderado por Artur Mas, non sei moi ben que decir en relación con Artur Mas. Así que, María Cabegato, contanos un pouco que é a Asamblea Nacional Catalá. Pues es, Fernanda, una organización que tiene por objetivo alcanzar la independencia política de Cataluña. Entre otras cosas, es la responsable por organizar las manifestaciones multitudinarias del Día de Cataluña. Surgió en el año 2011 y en el 12 consiguió reunir en la calle a 1,5 millones de personas. Al año siguiente siguió creciendo y movilizó unos 1.500 autobuses y casi 30.000 voluntarios. Se contrataron a más de 20 medios aéreos y 800 fotógrafos para esta manifestación, de la que participaron 1,6 millones de personas. El año pasado, otro éxito, 1,5 millones de manifestantes formaron una V en el centro de Barcelona para pedir la independencia. Sus últimos datos oficiales son del año 2013, contaba a finales del año pasado con más de 51.000 socios, de los cuales 34.000 pagan cuota. Recaudaron en el 2013 3,5 millones de euros. Pero la ANC no existe solo en Cataluña, existen también las llamadas asambleas exteriores, que están presentes en varios puntos de España y también en todo el mundo. Y por supuesto aquí en Galicia, la Asamblea Exterior Gallega, Galicia per la Independencia, surgió en septiembre de este año y busca agrupar a los catalanes que viven en nuestra comunidad y, ante todo, informar desde aquí lo que está pasando en Cataluña. Además de asistir a los medios de comunicación, ellos tienen también previsto hacer, por ejemplo, pases de documentales sobre, Fernanda, la situación de su comunidad. Bueno, pues, espera, eu non sei se como consecuencia que ti resides aquí en Rois, concretamente, comentábamos antes de empezar o programa, sínteste interpelado nos últimos tempos por galegos que se achegan a ti para que expliques un pouco o que está acontecendo en Cataluña. Síntome interpelado e tamén sinto a necesidade de explicar moi ben as cousas, non porque os comentarios de taberna, os comentarios son os cataláns que morrotedes, que xa marchades e agora queredes, bueno, nese sentido hai como se está lixando a imaxe dos cataláns nese sentido, non sei se voluntariamente, nesa liña de manipulación da xente. Síntome moi interpelado, precisamente agora empezo tamén unha colaboración en Sermos Galiza,
precisamente mañán escrito na que o primeiro artigo é Cataluña triunfan, que aparte eu son escritor e dedicome a partir da narrativa e da ficción explicar estas cousas, non? Creo que é necesario que sobre todo xente que vivimos aquí e estamos nun ambiente galego e que empezamos a entender o mundo en claves galegas, expliquemos aos propios galegos que é todo iso, pero aínda falta moito para entender, sobre todo na Galicia, esta na Galicia preocupante, na Galicia que hai unha agresión continua contra o propio idioma neste último informe que saiu da superrecesión do galego neste mesmo programa que ti dirixes que esta situación en Galicia é hoxe demasiado castelán para estar en Galicia. Quero dicir que nun país imperante que é desesperante polos gobernantes que temos, é difícil explicar agora que eu quero marchar. Entón estou farto xa de aturar a típica broma de que cando vayamos a Cataluña o pasaporte, as notas de prensa que de xente que ven a este programa ou artigos de prensa dicindo que vamos cachear no aeroporto, tal. Entón, diante de esa agresión, temos que manter as formas, intentar explicarnos e explicalo a xente de aquí no galego que estou falando. Pero sinteste agredido realmente? Sí, nos sentímonos, non agredido no sentido de físico, sino en que quizáis a xente se deixese levar por lo que hoxe non nos paramos eu mesmo a amadurecer e a buscar dentro do noso propio e quitar conclusións, non? E iso, eu son unha persoa catalá que chego a unha aldea, a un concello, estou superintegrado, non sou superintegrado, senón estou montando moitas cousas a nivel de asociacionismo. A xente teria que ver que iso, non outras cousas. E creo que a xente catalá, en xeral, é así, desprendida, voluntariosa, sí, como todo, pero en xeral, por exemplo, o asociacionismo é a clave de Cataluña, é a clave de Cataluña, é a clave, somos seres que por iso mesmo, como somos cans de palleiro, no sentido da domestizaxe, estamos afeitos a relacionarnos máis. Ti sinteste só catalán español, que te sintes? Agora mesmo, e aquí, estando aquí, síntome galego. Pero unha cousa é o sentimento, outra cousa é... Síndome galego de namorado de Galicia. Estou namorado de Galicia, vos tedes unha terra aquí que sodes uns traizoeros. A xente que ven aquí queda engaiolade. Non a queredes tanto como que están afuera. Síntome galego. Pero tamén me sinto catalán, e a vosa morriña eu tamén a teño. Sí, pero estamos falando de sentimentos e cada un efectivamente se pode sentir como os de Bilbao, que nacen donde lles peta, non? Bueno, pero se falamos de realidades administrativas e políticas, bueno, pois hai o que se chama cidadanía, quero decir. Sí, se a mí me dixeran agora se Cataluña se independiza e tivese que elixir, acolleríame a ser nacionalidade catalá. Bueno, imos empezar a abrir cousas. Antes de nada, quería compartir contigo un gráfico dos moitos que se teñen publicado últimamente que reflexa un pouco a evolución do sentimento independentista na sociedade catalá. Un gráfico chamativo porque bueno, é unha curva que a partir dun momento determinado, en torno ao ano 2011, experimenta unha modificación brutal. Esa curva que chega ao 42% sería a que corresponde a xente que aposta pola independencia, o 25% correspondería a xente que considera que Cataluña ten que seguir sendo unha comunidade autónoma dentro do Estado español. Que aconteceu nese ano para que estas curvas se cruzaran deste xeito? Que pasou? De onde brotaron tantos independentistas? Eu creo que, mira, o meu irmán é unha persoa que nunca estivo implicado a nivel social e pasou moito da política. Teño amigas que igual, pero a partir do continuo bombardeo da intransixencia, a intransixencia o primeiro que crea é unha coraza de defensa. Entón, creo que esa encirramento, como dicías en galego, cando un é así... Pechado de mente. Pechado de mente, pero, bueno, iso que o que fai eu se me sinto sempre, non atacado, senón que te están negando as cousas que están... Pero é suficientemente sólido ese argumento, o sea, basear
unha decisión tan importante para a vida dun territorio como a independencia, é suficiente que este sustentado nunha especie de perrencha, digamos? Sí, en perrencha non diría que é perrencha, creo que é unha cuestión madurativa no sentido de que a xente está ben en Cataluña. É o que me pasou a min ao chegar aquí. Eu, cando cheguín aquí a Galicia, decateime de que non tiña nada que ver cos galegos culturalmente. O único elemento de unión que había eran os programas de televisión, estas cuestións, pero culturalmente non tiña nada que ver. Entón, Diz que un catalán non ten nada que ver culturalmente cun galego. Eu, cando cheguín aquí, eu non fago xeneralizacións, eu cando cheguín aquí, decateime de que non... Pero que podías, o sea, que facías en Cataluña que non faz aquí, por exemplo? Que estímulos culturais ou que manifestacións culturais tiñas en Cataluña que aquí non? Non collas a literalidade da palabra no sentido de que non é manifestacións culturais, senón a maneira de vivir e concebir a vida e os costumes é moi diferente aquí, igual que os andaluces. Perdona que te insista, ponme un exemplo de costumes tan distintos. Por exemplo, a unión das persoas. Aquí en Galicia intentas montar unha asociación e participan 2, e ali 22. Ali queres, por exemplo, a nivel profesional, as relacións ao mundo editorial, hai unha relación profesional, simplemente. Aquí é máis de amizade, entón tens que ir de outra maneira. Con él, se eu teño unha relación profesional, non necesariamente temos que ser amigos. Entón, eu non te debo ningún favor a ti, senón que somos profesionais. Esa actitude diante de... A ver, estamos falando de xeneralidades. Aquí hai persoas superprofesionais, hai un medio de comunicación, entras pola túa valía, non porque sexas parte de quen. Está ali. Ali entras. E aquí non. Aquí o amiguismo aínda está... O amiguismo está demasiado desenvolvido. Bueno, despois de ver o de Pujol, non sei se estamos en condicións de decir isto. Pujol é Pujol. Pujol é o expresidente da Generalitat, un tipo que mandou moito en Cataluña durante moitos anos. Personalmente, para min, que tiven a ocasión de entrevistalo, Pujol, agora sí que falo como a pera, foi a grande milonga de Cataluña, meteu unha... Ou sexa... Bueno, Pujol, hai máis casos, Pujol é a punta de Ceber, pero volvemos a caer no mesmo que decía antes, non? Esa punta de Ceber que abolla. Déixame unha cousa máis antes de escoitar os compañeiros de mesa. Declaracións de Artur Mas do ano 2002. Unhas declaracións que teñen que ver con entrevistas e con declaracións que facía nese momento. El concepto de independencia lo veo anticuado e un pouco oxidado. Que pasa na cabeza dunha persoa que nun período corto de tempo pasa de pensar isto a defender o que defende nestes momentos Artur Mas? E eu non sei se esta viaxe que fixo Artur Mas a ten feito moita xente en Cataluña. A ver, imos a insistir no mesmo, que Artur Mas é un político, ten un interese político. No, pero tú decías antes tamén que moita xente do teu entorno, que era a política, digamos, nestes momentos está involucrada no proceso. Eu creo que a xente que eu coñezo e que está involucrada no proceso non está en ningún partido político co cal o seu proceso é totalmente espontáneo e moi diferente dos intereses que ten Artur Mas. Evidentemente, está clarísimo, Artur Mas agora está... Salvando o... Sí, bueno, supoño que sí. A ver, Jorge Gurriarán, que opinas? Pois, moitas... Vou falar con ele en galego, cousa que non é normal en... Aquí cada un fala o que lle peta. Non, pero... Incluso podes falar en inglés, se queres. Pero xa que ten atención pera de falar en galego, teño a obriga eu de falar en galego. En primeiro lugar, eu teño un respeto enorme polos cataláns. En cambio, eu penso que hoxe teño un desprecio bastante alto con os cataláns, políticos. Segundo lugar, a referencia á capacidade da Asamblea para mobilizar xente, e sin que isto sexa en absoluto ninguna comparación, me fai pensar que tamén disparates e ideas disparatadas mobilizaron moita xente. Eu teño
dous netos alemáns, e non quero recordar que se lembramos a etapa de Hitler, etc., e non ten nada que ver con Cataluña. É simplemente que as multitudes a veces se moven dun xeito determinado e por manipulacións e por presións. Desde o meu punto de vista, ti falaches hai momento de tranquilidade e reflexión. Claro, visto desde aquí, eu ver eslogans como España non roba, o enemigo é o Estado español, non me parece tranquilidade e reflexión. Eu teño a lembranza de cando fun por primeira vez a Cataluña e quedei impresionado de Barcelona. Quedei impresionado, de verdade, de como a xente esperaba nos cines para coller a entrada, etc., da civilización, que non veía en outros sitios, que a xente se colaba e tal. Hoxe, me parece que o povo catalán está maiormente manipulado. Por qué? Porque, tendo como ten a consideración, como Galicia, ou máis, por suposto, da súa singularidade dentro da Constitución, pois se inventa unhos motivos históricos que, desde o meu punto de vista, non é verdade, e unhos motivos fiscais económicos que, desde o meu punto de vista, é unha falacia, porque os que pagan impostos somos as persoas, non son os territorios. Dito todo isto, hai unha cousa de dereito a decidir. Ti consideras que é democrático popular non respetar a Constitución? Ti consideras que é posible defender constantemente, e incluso polas autoridades, a ilegalidade? E por último, ti pensas que Cataluña vai ser algunha vez independente? E canto ganades con eso? Porque eu penso que perdedes, Podo cortar? Empezo por orde, se che parece. Coincido, concordo basicamente no desprezo político, porque creo que hoxe en día, perdoa Carlos, a clase política está bastante... Bueno, sí, o sea... Creo que Carlos comparte a mesma opinión. Sobre o que apuntabas sobre as ideas disparatadas que moveron a xente, iso creo que fago como a ti, poño que cada quen pense o que queira, evidentemente esa afirmación feita así pode ser certa. Non, que se pode manipular. Sí, que se pode manipular, sí. Tranquilidade e reflexión, España nos roba, o enemigo é o Estado. Xa dixen que en todos os pratos sempre hai o allo, hai a pimenta, evidentemente, sempre hai individuos que intentan, pero a maioría da xente, creo que as mensaxes, polo menos as mensaxes que se están a lanzar desde a Asamblea Nacional están... Pero o presidente de Cataluña di eso. Pero eu non, o presidente de Cataluña E nas manifestacións da Asamblea se levan cartéis con eso. Sempre hai de todo nese sentido, que claro, eu intento entrar na praza do Obradoiro cunha estela da Galega e xa me mallan, o sea, que aí tamén hai radicais na policía, que hai radicais. Creo que pasou iso. Bueno, ben. Barcelona, coller a entrada, estamos manipulados, invención de motivos históricos, aquí disinto, pero categóricamente, en invención de motivos históricos. Mira, como é moi longo de explicar, se queres agora, falamos outro día, facemos unha tertulia literaria, así seguimos co tema, leese a obra de Victus, lea. E cando leas, quizás, eu estou aprendendo moitísimo, porque pensa que é unha obra que trata mal a todo o mundo, pero que xustifica históricamente o proceso, a historia de Cataluña. Hai a contraprogramación tamén desas teorías. Evidentemente, sí. Un dos grandes debates ten que ver precisamente cas justificacións históricas, non? Concordo contigo en que un terreno demasiado grande para abordarlo neste sitio. A demagoxia pode ir ata tal punto que resulta que todos somos africanos. Porque se tiramos para atrás todo, entón empezamos a tirar... Interesa moito a pregunta que che facía. Crees que Cataluña vai ser independente e que gañades con eso? Cataluña
a curto prazo estamos intentando que sexa independente, están apoiando moitas trabas, Cataluña será independente. Non sei se terei a sorte de velo eu ou non, eu vou facer todo o posible porque iso pase. Eu vou facer todo o posible porque a xente se decate de que a independencia, aínda que poda parecer unha resta, é unha suma, é o respeto á decisión e a vontade dunha maioría, simplemente. Canto gañamos? Económicamente teño aquí un montón de datos que non quero tirar dese argumentario porque creo que aquí hai persoas moito máis capacitadas sobre as balanzas fiscais. Eu pérdome, son de letras. Pero eu, personalmente, daría un chimpo de felicidade. Xa gañei. Porque é un sentimento. A partir de aquí, a xente ten que entender que unha independencia non é un proceso rupturista de que o 9N, imaginemos que o 9N está aquí, pódese votar e se declara a independencia. Hai un ano e medio de transición, de negociación, e a mensaxe que mando aquí a moita xente que pregunta aos cataláns que tedes moito morro de marchar, evidentemente os cataláns terán que apandar coa súa parte de débeda co Estado español ou a débeda que teñan con Europa. Falar de números e facer números tamén é moi interesante, pero... Serías partidario dunha declaración unilateral de independencia que o que pode estar cavilando Esquerra? Volvo a repetir, hoxe estou aquí como representante da Asamblea Nacional. Non temos nada decidido, co cal non podo manifestarme. Perdoa, non quero esquivar o tiro. Se estivese como Pera Tobaruelas en esa coletilla, podría expresarme tranquilamente, pero non quero, sobre todo, que se malinterprete. Adiantar os acontecementos. Enseguida os escucho al resto de la mesa, pero hablamos de que Artur Mas, bueno, pues como sabemos, ha decidido hacer una especie de simulacro de consulta que le ha valido las críticas que escuchábamos hace un momento por parte de sus socios de gobierno también y por otras fuerzas políticas que han estado con él en ese denominado bloque soberanista. Hay algunos detalles que tienen que ver con lo que se supone que podría pasar el próximo día 9, con los pocos detalles que Artur Mas ha ido dando a conocer. Uxía Rodríguez nos los va a relatar. Adelante, Uxía. Pues de la nueva consulta se dice que es un simulacro o sucedáneo de lo que iba a ser el verdadero 9N, un 9N para el que la Generalitat ya había preparado una campaña institucional que llegó a emitirse, aunque duró muy poco, menos de 48 horas. Vamos a recordar primero cómo era ese anuncio, el de la primera consulta. El 9 de novembre, tots estem convocats a la consulta popular no referendària sobre el futur polític de Catalunya amb la següent pregunta. Voleu que Catalunya esdevingui un estat? En cas de resposta afirmativa, voleu que aquest estat sigui independent? Recorda, el 9 de novembre tens una cita. Tu decideixes. Pues bien, hoy la Generalitat ya ha comenzado a emitir un nuevo spot adaptado a los nuevos tiempos, a la nueva consulta. Ahora piden voluntarios. El mismo vídeo, pero cambiado, igual que el referéndum reconvertido en participación ciudadana. El 9 de novembre, si vols, podràs participar i votar. Ara necessitem voluntaris. Recorda, el 9 de novembre, tu participes, tu decideixes. Més informació al 012 o a gencat.cat. Y mientras hoy hemos conocido algunos datos más de cómo será esa consulta sin consulta del próximo 9 de noviembre, el encargado de aportarlos ha sido el propio conseller de Presidencia, Francesc Homs. La primera novedad es que se dará un margen de 15 días después del 9 de noviembre para aquellos catalanes que en esa fecha no puedan acudir a las urnas. Así que no habrá voto anticipado, pero sí posterior, aunque no se ha concretado tampoco la manera de hacerlo. Están previstas unas 6.000 mesas electorales repartidas en 600 puntos de participación que cubren todo el territorio, la mayoría institutos del gobierno catalán. Habrá entre 18.000 y 20.000 voluntarios, a los que tenemos que añadir 3.000 funcionarios, también voluntarios,
parlamentarios, que serán los encargados, dice el Ejecutivo, de velar por el correcto funcionamiento de la jornada. Como hemos visto, ya se ha puesto en marcha esa campaña para captar al personal. Como el Ejecutivo catalán no puede usar el censo, hay que hacer un registro, se hará in situ. Ese registro se confecciona a través de la votación manual y de manera informática, introduciendo los datos en un ordenador para evitar duplicidad de votos. Será necesario presentar el DNI o el NIE, ya que ambos documentos incorporan el domicilio. Recordemos que pueden votar todos los mayores de 16 años, catalanes en el extranjero, ciudadanos extranjeros comunitarios con un año de residencia y los no comunitarios que lleven al menos 3 años viviendo legalmente en Cataluña. No habrá un decreto de convocatoria, según el Gobierno, basta con animar y poner los medios para que se dé la participación. Pues esto, Fernanda, es lo que sabemos por ahora de esta nueva consulta. Pues todo esto que nos acabas de relatar, lógicamente hay que ponerlo en condicional, hay que ver qué sucede el 9 de noviembre, hay quien sostiene que en función de lo que decida la Asamblea Nacional Catalana, este simulacro de consulta tendrá una envergadura o no. Yo no sé si compartes este punto de vista, pero esta es una tesis que hoy se sostiene, que la actitud y la decisión que tome la Asamblea va a ser fundamental el próximo día 9. ¿Compartes esa impresión? Creo que a Asamblea tenga forza abonda para inclinar a balanza cara a un sitio o cara a otro. Eu especialmente nun punto destes estou contento porque podría ir votar. Vivo fuera. Non como os escoceses, ¿no? Que non podían votar. Sí. A ver, Julio Sequeiros. Bueno, vamos a ver. Estar en desacuerdo contigo es enormemente difícil, y te lo digo porque quiero tener la conversación lo más cordial e incluso cariñosa posible, ¿no? Y es casi imposible. ¿Por qué? Porque el nacionalismo define determinadas categorías a nivel de sentimientos, y entonces ahí discutir es enormemente difícil, ¿no? Es decir, yo no puedo poner en duda los sentimientos tuyos como tú tampoco puedes poner en duda los míos, ¿no? Ahora, ¿qué pasa? Que en el fondo, y no quiero molestar a nadie, el nacionalismo es una especie de pensamiento prepolítico, tal y como yo lo entiendo, es un sentimiento prepolítico en el sentido de que la política va de otra cosa, y las personas y los conjuntos sociales pueden tomar decisiones en donde el peso del argumentario económico es enormemente reducido. Incluso se pueden tomar decisiones que van en contra de los intereses económicos que puede tener una persona o un pueblo en aras de lo que es el sentimiento. Ahora, yo no puedo discutir sentimientos, ni tampoco digamos que estoy dispuesto a discutir los míos con nadie. Ahora, hombre, yo creo que hemos aprendido muchas cosas de lo que ha pasado en Escocia. ¿Qué aprendí yo? Aprendí cómo se hacen las cosas bien. Es decir, yo creo que aquí hay 2 o 3 pecados originales en todo el proceso catalán. Uno es el tema del estatuto, que es consecuencia de una aberración jurídica, en el sentido de que no es comprensible, o por lo menos yo soy incapaz de entender, como un texto que se somete a referéndum, con el resultado que sea, después se puede recurrir al Tribunal Constitucional. Es decir, yo no entiendo, es decir, lo normal sería que, sacado a referéndum, se acaba el proceso en ese punto. ¿Se acepte o no? Esa es otra historia. Después, digamos, hay otra metedura de pata, pero del otro lado, que es decir, yo voy a hacer un referéndum y las preguntas van a ser estas y la fecha va a ser esta. Y lo hago de forma absolutamente unilateral. En Escocia se negoció. Ya sé que me vas a decir que aquí no se negoció porque no fue posible. Dice, bueno, pues si no es posible, tampoco lo fue en Escocia hace 5 años. Es decir, yo creo que ahí toda esta, esta marea, digamos, todo este tsunami contra el gobierno central, que en cierta medida está justificado, yo no digo que no, tiene elementos de justificación, va dirigido, digamos, está mal dirigido, porque tiene que ir hacia abrir un proceso de negociación. Y después, lo que también hemos aprendido, por lo menos yo, en el caso escocés, es que, oye, mira, es que darle un gusto al cuerpo puede salir enormemente caro. Uno de los bancos más importantes que hay en España tiene la sede en Barcelona, que a mí me gustaría saber qué es lo que va a hacer. El gran capital multinacional
que está ubicado en Barcelona, los automóviles, la industria farmacéutica. Es decir, ¿qué es lo que va a hacer? Ti prefires satisfacer o sentimento, por resumir un pouco a intervención de Julio, ti prefires satisfacer ese sentimento que acabas de recoñecer que che va provocar un chimpo de alegría a costa de ser máis pobre? Contestarei de outra maneira, xa que ti prevías a resposta que é dicir. José Luis San Pedro fixo a Sonrisa Trusca unha novela que el ubicou en Milán porque para non ubicala na España da posguerra e para que non houvese interpretacións erróneas. Entón, respostarei a pregunta cunha afirmación de Cameron que dixo que antes que británico era demócrata. Contesto o mesmo. Eu son demócrata e decidiremos se somos máis pobres ou máis ricos ou máis felices ou menos infelices, pero ter o dereito a decidilo entre todos e máis nada. Creo que esa é a resposta. Evidentemente, todos se nos tocan o peto, pero estou convencido de que Cataluña económicamente pode tirar para adiante sen o resto das comunidades autónomas españolas. Bueno, os voy a pedir, por favor, intervenciones cortas, porque nos estamos comiendo el tiempo. Y todavía quería poner algún vídeo más. Son moi difíciles. Fai 6 anos a RLC, o Partido Independentista de Cataluña, estaba ao borde da desaparición. O borde da desaparición. O que explica que pasara do 12, 13, 14% do sentimento independentista en Cataluña o 42% é a crise. A necesidade que ten a xente, que temos a xente, de buscar a un responsable habernos destrozado a vida, nos ten levado a que se busquen distintas interpretacións. E en Cataluña atoparon unha perfecta. Hasta eu me apuntaría. É Mariano Rajoy, é a dereita que nos le corta, etc. E eu creo que o nacionalismo independentista foi moi habilidoso plantexando como o que o culpable das retalladas, dos recortes, digamos, España, Mariano Rajoy, a dereita, e igual que os escoceses, había sindicalistas escoceses que decían non é unha cuestión de nacionalismo, é unha cuestión de socialismo para romper cas políticas neoliberales. En Cataluña ha ocurrido ese proceso. Eu non estou a favor da independencia de Cataluña, porque eso suporía eso suporía a ruptura do Estado español e a partir de aí un fraccionamiento inmediato, o País Vasco marcharía, a Illas Baleares marcharía rápidamente, Galicia tería un problema para definirse con Castela e León e con Madrid, o sea, teríamos un problema, e eu creo que o fraccionamento do Estado español non é positivo, na miña opinión. Pero, agora ben, eu entendo que se existe unha maioría cualificada nun pobo, nun territorio que ten unha voluntad firme e clara de tomar unha decisión, é un proceso que hai que enfrentarse a él. Eu o que digo, remato con isto, é que o nacionalismo catalán está facendo de xeito irresponsable este proceso. E o último que ten feito Mas é a bufonada, no sentido de ópera bufa, de final de ópera bufa, que todos sabíamos como iba a terminar ese proceso do día 9N, pois é unha evidencia. Eu creo que un proceso da ruptura, imaginemos que en 1714, cando empeza a historia, o proceso de ruptura dun Estado non é algo que se poda decidir nun referéndum o día 9 ou 3 meses máis tarde. Non. O proceso de construcción dunha maioría política en Cataluña, en Euskadi ou en Galicia que construye un Estado é un proceso moito máis lento. É un proceso no que, en primeiro lugar, debería haber unha maioría parlamentaria independentista no Parlamento catalán, que non existe, porque nas últimas eleccións Converxencia e Unió non se presentou con un programa independentista. O único independentista, a RC, as CUP son claramente minoritarias. O proceso ten que ser moito máis consistente, máis lento, construir unhas maiorías que realmente argumenten, que construan, digamos, esa alternativa e a partir de aí ir cambiando a correlación de forzas. O que están facendo é unha auténtica chapuzada, unha irresponsabilidade que pasa pola confrontación de Cataluña co resto do Estado español e pola confrontación interna en Cataluña. E iso é un proceso que non se lle pode tolerar a clase dirigente catalana. A ver, imos escoitando un pouco todos os argumentos. Continuo contigo, Miguel. A ver, eu sou partidario da independencia de Cataluña, comparto as conclusións de Manolo,
pero a mí pareceme positiva. A mí a formalización do Estado español, curiosamente, non me parece mal, pareceme ben. Pero sí que, incluso, por exemplo, un pobo sin historia ten dereito. A historia sempre empeza nun día. Non hai a justificación histórica que teña historia ou non teña historia, está ben, pero sempre un día que se fundou o Estado español, os reis católicos ou cualquier outro reino, sempre empeza nun día. Sempre hai unha primeira vez. Efectivamente, nós tamén temos o mesmo dereito a formar a historia que os nosos antepasados, non temos por que ser esclavos deles. Se queremos construir un Estado novo, eso. Ahora, eu creo que sí, creo que, non sei se Pera que opina, pero creo que dos procesos de secesión, que eu, repito, defendo a secesión e defendo a secesión de Cataluña, así eu digo, creo que foi un proceso bastante mal levado, na miña modesta opinión. Non? Por exemplo, empezando pola pregunta, como dice Manol... A doble pregunta. Unha pregunta que non lle... Esa doble pregunta non lle corresponde aos cataláns decidila. Quer dizer, os cataláns teñen dereito a ser independentes e a votar a independencia, como os escoceses, pero non teñen dereito a decidir se son un Estado dentro de España, porque eso corresponde a todos os españoles. Por exemplo, esa pregunta está mal formulada. A pregunta recórdame a que se fixo no seu día pola OTAN. Sí, pero un pouco... Pero eso non... Ben cuestionada, ben cuestionada. Non, claro, ben cuestionada. O catalán, como calquer povo, eu quero ser independiente, sí ou non? Como quero marchar da miña casa, non me poden pedir, pago que se debe marchar. Ahora, se quero seguir na casa, eu teño que seguir as normas da casa. E preguntar aos demais, esa pregunta está mal levada. Carlos. Sí, vamos ver, eu creo que únicamente se perden as batallas que non se dan. Se o que vai pasar agora en Cataluña é unha ópera bufa ou non. A ver, eu efectivamente supoño que isto non é o que quere, verdade, esa, non sei se maioría, desde logo unha parte moi significativa do pobo catalán que sai á rúa e se manifesta e di a través de fórmulas moi distintas, todas elas absolutamente cívicas e democráticas, que queren opinar, que queren votar. E non se lles deixa. E quen non lles deixa votar non é Artur Mas, non é Esquerra Republicana de Cataluña, é o Partido Popular e o Goberno Español. Son os que non queren votar. E dunha forma absolutamente tramposa din que non votar é o democrático, o cal é unha aberración. O cal é unha aberración. Bueno, que non poden votar non porque non quera o Partido Popular, digo os argumentos, sino porque o marco legislativo vixente non o permite. Non. O marco legislativo vixente saca o Tribunal Constitucional sen base en ningún sitio, na sentencia sobre o Plan Ibarreche, dicindo que unha comunidade autónoma non pode facer unha consulta sobre cuestións que non son da súa competencia. Eu pregunto entón, por que a semana pasada no debate do Estado da Nación, no Parlamento Galego, o Partido Popular propón unha proposta de resolución sobre Cataluña? Tampouco é verdade. Algo que responde ao marco de competencias de Galicia. Entón, iso saca o Tribunal Constitucional, como moitas outras cousas, en fin, non sabemos de onde, pero iso non ten base constitucional en termos democráticos. Entón, o que quero dicir é, eu creo que a diferencia, se eu dixen máis veces, non é que Escocia sexa diferente de Cataluña, claro que é en moitas cousas, non? Empezando polo clima. A diferencia fundamental está entre España e o Reino Unido. Esa é a diferencia fundamental. Nun sitio se deixa votar, en outro lugar non se deixa votar. Esa é a gran diferencia. Entón, logo é moi fácil decir isto é unha ópera bufa, isto non é o que se pactou. Home, terán que buscar algunha saída, porque, volvo a repetir, Pera que o diga, o que está pasando non é unha manobra das élites políticas de Cataluña que queren manipular o pobo, non. Ao revés, serán eses dirixentes políticos que inicialmente non estaban moi de acordo... Que un parlamento no que as posicións independentistas explícitas... Espera, a última votación que hubo en Cataluña, a última votación democrática que hubo en Cataluña posicionando neste debate foi as eleccións ao Parlamento de Cataluña. E aí os independentistas teñen o 10% dos votos. Que me parece ben, pero escoita, pero sabes como se resolve iso? Con unhas eleccións ao Parlamento de Cataluña. Con referéndum onde a xente poda votar. Punto. Ou se queres cunhas eleccións ou cunhas eleccións plebiscitarias, tamén pode ser. Pero moi brevemente, a ver, que me falta Pera. A solución será deixar votar a xente directamente que opine o pobo catalán. Yo voy conduciendo el coche, me encuentro un semáforo en rojo y exijo mi derecho a decidir si ese rojo significa que me pare o que continúe. En el fondo es lo que está pasando en Cataluña. Pero es una reducción ao absurdo. No, la reducción al absurdo es la que estás haciendo tú. Cuando estás diciendo que el Tribunal Constitucional no es quien para hacer una interpretación correcta de la Constitución. Yo único que digo que a sentencia do Plan Ibarreche, o argumento que é no que se está apoiando agora, o no que se apoia o recurso do Goberno español, é un argumento
que se saque o Tribunal Constitucional da manga, que non está explícitamente recollido na Constitución. Bastos e despois escoitamos a Pera. Eu, en cambio, discrepo de Carlos, sí que se pode votar. O que pasa é que o povo catalán non quere independencia, por moito que sea. De entrada, xa non son capaces de facer unha lista única. Están poñendo os intereses de partido por diante da independencia catalana. E entón, un pobo que non fai así, pois non merece independencia, con todos os respetos, porque non son capaces de primar ese objetivo. Entón, non están votando, non queren votar eso. Non se vota eso, nunca se puseron de acordo sobre facer unha lista única, decir, vamos a poñer Cataluña por diante, non se poñen de acordo. Cando chega o momento definitivo, máis dá un paso atrás. E pode votarse unhas eleccións, se vota cada 4 anos, e se hai un partido, van unha lista única, si é a independencia, como o nome que lle poñan, e votamos aí, se contan os votos, e se ganan como en Escocia, porque outra cosa que se esquece, o Partido Nacionalista Escocés ganou as eleccións por maioría absoluta en Escocia, e en Cataluña non, porque non se atreven a propoñer eso, pero se propuxeran de acordo, e estuveran a maioría clara, sí que eso iba para diante, como todos os povos da terra que teñen eso, salen independentes. Si es moi corto para escuchar a a Asamblea Nacional Catalana non fagamos debates paralelos. Está completamente autofinanciada ou recibe algo da administración pública? Contesto, pagamos unhas cotas, ti calcula 34.000 cotas que dixeron por, agora non me acordo canto pagamos de cota. Pero deixa que poña outro ingrediente sobre, agora que falamos de... Pero solamente é cotas, o sea, non hai financiación externa. Nosas cotas, de feito, nos aquí na Asamblea... Non, pero digo, os gastos que tendes... Se hai cuarto da Generalitat, estás preguntando. Non, autofinanciado, xa estou contestando, non? Deixademe que poña un ingrediente sobre a mesa. Non hai que esquecer que hai unha sentencia da Corte Internacional de Xustiza cando a independencia de Kosovo que abriu unha vía que é incuestionable, non? E que esta Corte afirma que no ordenamento xurídico internacional non hai nada que poda impedir que poda ser usado para impedir calquera proceso de independencia en unha parte do mundo. Quero decir que hai unha legislación superior que as cousas, aínda que parezan evidentemente, non sei se eras tío que decía, non, que hai unha certa precipitación ou que as cousas moi rápidas, aínda que disinto en parte de que un tanto por cento moi importante do arco parlamentario catalá está en favor da independencia, posicionábase polo menos para a consulta. Non o dixeron cando se empezaron as eleccións. Temos que ter en consideración que por riba de, pues, a ver, tirando cara o señor este que está no Tribunal Constitucional, que estuvo afiliado no PP de Murcia, a min chaírame a can. Bueno, creo que o máis democrático que fixo foi estar afiliado ao PP, porque parece que tiña unhas filias ultradereitistas... A ver, deixádeme que completemos un pouco os puntos de vista con algo que escoitábamos onte aquí na mesa de VIAV, con moita contundencia por parte de Xosé Luis Barreiro, que mantiña a teoría de que chegou a hora de que o Estado español, a través do actual goberno, sexa contundente. Dixo cousas así de serias. Yo creo que hay una segunda cuestión que tenemos que hacer. No debemos de seguir con palabras blandas. Artur Mas está enloquecido y va en barrena y por tanto ya es capaz de hacer cualquier cosa menos meterse en las manos del juez. Pero todo lo demás es capaz de hacerlo cuales sean sus consecuencias. ¿Por ejemplo? Segundo, por ejemplo, provocar un enfrentamiento en la calle con el Estado. Un enfrentamiento... Un enfrentamiento... Con las fuerzas de orden público. Con las fuerzas de orden público. Claro. Y por tanto, eso hay que pensar que puede suceder. Y si sucede, él lo alentará, porque eso es lo que está buscando. Este asunto está lanzado hacia un desorden de extraordinaria gravedad. Deberíamos de empezar a prepararnos para aplicar la ley en circunstancias difíciles con toda la claridad. Si se hace una candidatura, que sería una coalición de partidos, con el objeto de proclamar la secesión unilateral al día siguiente, es ilegal de pleno derecho y debe de ilegalizarse esa candidatura. Y yo creo que debe de hacerse. ¿Por qué? Porque todo lo que estamos haciendo hasta ahora, que es siempre intentar el buenismo, la comprensión, el esperar al último caso, al final reaccionará, se ve que no funciona. Entonces... El Estado no puede dejar de aplicar la ley ni de defender su propia integridad. Si deja de hacer eso, somos nosotros los que entramos en conflicto con el Estado. Porque nosotros sí tenemos derecho a que se nos defienda. Y si somos leales en ese sentido.
Bueno, cousas moi concretas. A primeira, bueno, pronostica que pode haber lío. Enfrontamento civil nas rúas, bueno, pois no entorno do 9 de novembro. Ti non sei como ves esta posibilidade, si crees que a situación está como para que suceda algo que ninguén quere que suceda. Desvoto totalmente esta posibilidade, así taxantemente. De feito, nós non imos alentar para nada, ao contrario, imos intentar reprimir todas as Claro, no, pero a tese que se mantiña onte era que se finalmente se produce ese simulacro de consulta, digamos, se as furnas están na rúa, se hai un censo, digamos, que se sostiña onte que hai unha certa responsabilidade por parte do Estado para tratar de impedir eso, e que eso pode levar ao enfrentamento. Xa dixen antes, creo que maticei que hai moita xente que está en contra da independencia que está a favor da consulta. Coido que, evidentemente, sempre vai haber algún exaltado que faga algo, pero creo que a norma xeral será a cordialidade. De feito, nos da Asamblea Nacional Catalá estamos intentando 2 días antes tamén facer unha pseudo-festa para que se vexa esta... Con respecto á posibilidade que se plantexaba de que se ilegalice unha posible candidatura conxunta na que, dun xeito previo, se indique que no caso de acadar a maioría suficiente se proclamaría unilateralmente a independencia, que te parece? Eu creo que... Eu non sei, non entendo, pero creo que é unha provocación. Xa che digo, con declaracións como Xosé Luis Barreiro, que era un moito, creo que é un personaxe que aportou moito á cultura galega e que as súas opinións son moi loables. Se pasamos este vídeo, hai 10.000 independentistas máis mañan mesmo. Non sei se vos decides, tedes algo que decir do que... Barreiro é unha barbaridade, porque eu creo que efectivamente o xeito, a calde democrática para resolver este conflicto, para principiar a resolverlo, son unhas eleccións nos que existe unha candidatura única que se chame sí a la independencia de Cataluña e eso se vote. E se eso ten máis do 60% nunhas eleccións no que participe o 80% do censo electoral, é unha opinión enormemente consistente. Eu, como sí creo nas urnas, e creo nas votacións, e creo nos procesos democráticos limpos, non organizados por aqueles que teñen o interese no propio resultado, sino por como funcionan as eleccións, creo que o mecanismo máis aceitado é xusto o contrario que di Barreiro. Para rematar, Julio. O sea, yo no estoy de acuerdo con lo que dice tu colega. Mi colega Manolo dice, yo estoy de acuerdo con José Luis Barreiro, es decir, en el orden constitucional vigente, muy probablemente una candidatura de ese tipo no tiene cabida. Es decir, lo que hay que hacer, a mí me parece que es abrir hay que darle salida al tema catalán de alguna manera, que probablemente, o sea, yo no estoy de acuerdo con que se haga en caliente, con una curva que está creciendo prácticamente, que se está duplicando en los 2 o 3 últimos años. Eso hay que dejarlo reposar. La independencia y la unión hay que cocinarlo a fuego más lento y en cualquier caso yo creo que a medio plazo hay que abrir un proceso de negociación y de reforma de la Constitución en el caso de que sea posible y buscarle ahí encaje a Cataluña. Bueno, en estos momentos, las últimas horas, desde el Gobierno de España, bueno, se ha temperado un poco la respuesta a lo que ha hecho Artur Mas, esa convocatoria a través de una rueda de prensa que escuchábamos ayer, y el actual ministro de Justicia en el pasado ha hecho declaraciones relacionadas con la posibilidad de modificar esa Constitución. Carlos, te pido prácticamente un titular para darle a última palabra a Pera. Eu, vamos a ver, concordo co que di Manolo, non? Unhas eleccións convocadas, cunha lista que claramente defenda iso, creo que iso é perfectamente constitucional, salvo que, bueno, aquí a Constitución, pois, xa digo, volve ao Tribunal Constitucional a interpretala como lle pete, que non sería a primeira vez. E digo que iso é o que hai que facer porque lembro que non é o que se fixo coa Constitución española, verdade? Porque a Constitución española foi elaborada por unhas cortes elixidas no ano 77 e non se dixo que ian ser unhas cortes constituíntes. Claro. É que se nos vamos aos 77... No, pero é que iso é moi importante lembralo agora, cando alguén di que a Constitución é intocable, equiparas os contextos. Sí, equipar os contextos por unha razón. Porque eu creo que todo é cambiable en termos democráticos, por vías pacíficas. Pero claro,
que non se nos poña a Constitución española como modelo de nada, cando foi aprobada por unhas cortes, xa digo, que non se lle dixe ao pobo cando votou, ni siquiera daquela estaban todos os partidos legalizados, que ian ser unhas cortes constituintes. Bueno, pero estaremos pendentes de... Chicos, temos que deixalo. Estaremos pendentes de todo este proceso. Día 19, creo que foi a data que me dixeches, para que a Asamblea Nacional Catalana explicite cal vai ser a súa posición de cara ao que vai acontecer o 22 de Para rematarse que é un titular, simplemente, que non sabemos... Por favor, chicos, de verdad. Non sabemos o que queremos, que é simplemente decidir o futuro do noso país. Que é o mellor de Cataluña? O mellor de Cataluña? O mellor de Cataluña é o mellor que teñen todos os países e todas as nacións, a xente. Bueno, pues quedámonos con esa última frase. Pera, muchísimas gracias. Recurriremos a ti no futuro tamén para seguir falando destas cousas. Sentíme moi cómodo e agradecemos a todos públicamente. Pois de eso se trataba, de que aquí todos... O diálogo enriquece, creo que todos así é poidan expresar os seus puntos de vista con liberdade, incluso no idioma no que... Sí, que cada quen quera, en Galicia en galego, por favor. Graciñas, Pera. Imos facer unha pequena pausa de publicidade con dous asuntos encima da mesa en canto voltemos. O escándalo absoluto das tarxetas Black, con novas víctimas políticas, incluído, veremos se confirma, Rodrigo Rato, e cousas que teñen tamén que ver ca crise do ébola e o que está acontecendo tamén en Estados Unidos, que xa saben que hai unha segunda infectada dentro do territorio de Estados Unidos. Voltamos enseguida.